Aquí temos os restos da carga do caixón, estas latas, esta especie do que vemos aquí, que estuvo descargando onte a draja, collendo do caixón. Ali vemos un ferro medio desfeito tamén. Pois esta é parte do material que se está sacando do caixón hoxe a día 1 de agosto 2017. Aquí temos. É o remolcador da Xunta, Sebastián de Ocampo aquí atracado.